Isto é a Casa da Marola, en San Adrián de Castro, no concello de Zas e na Costa da Morte. Eu son Delfina, esta era unha casa que viña da familia antiguamente e estaba en ruínas e decidimos botala para diante. Eu son Pepe de Tavares, de aquí de San Adrián do Castro. Decidimos rehabilitar esta vivienda, que foi da herencia de meus abuelos, e dedicala a turismo. Fixemos aquí 3 apartamentos, 2 de unha habitación e un de 2, ten unha ocupación para 12 persoas, e puxemos unha piscina tamén, aquí para disfrutar dela, ten unha parrilla abaixo, unha mesa para comer todos xuntos, e arriba, pois, unha zona chilao, para que queireis mirar o panorama tan bonito que temos aquí en Galicia. A experiencia que viven aquí cando chegan é tranquilidade, dormir ben polas noites, ven unha zona todo verde, ten boas rutas de agua para pasear, incluso aquí ao lado do río ten un bo paseo. Aquí disfrutan da sombra, do fresco, van á piscina, volven para aquí, están cómodos. A nosa proposta é diferente porque ten zonas comuns. Outros apartamentos son só para dormir e marchar, pois isto non. Ten zonas comuns onde poden cociñar e ler un libro, e a 100 metros ten o súper para ir comprar, para tomar un café pola mañán, para tomar algo pola tarde. Ten moitas comodidades. Cando chegan aquí recomendamos a xente que vai a facer a ruta de agua, que é maravillosa, que vai a ver Brandomil, que está moi cerca, ten un bo patrimonio. Hai unhas playas a 15 minutos, como el Ase, por exemplo, que está moi ben. Cando comenzamos a construir esta casa, pensamos no que máis abunda por aquí, pois son ríos, fontes, fervenzas. Por iso decidimos poñerlle a cada apartamento o nombre dun río da zona. E tamén aproveitamos para en cada apartamento poñer decoración de cada un dos ríos. Eu creo que proxectos como este son os que ten que vir para que veña máis xente á aldea. En principio virán de verán, pero se gusta, pois poden ir quedando. Eu animaría a xente que ten así algo en vistas, que pa diante, que reconstruíran casas vellas, que fixeran algo novo para que a aldea non morra de todo. Porque na aldea hai un montón de calidade de vida maravillosa, non é nada como a ciudad todos amontonados, na aldea vívese moi ben, moi tranquilos, é estupendo. Eu diría a outras persoas que están pensando en restaurar algo, que lle den para diante, que se animen, que isto é o futuro de Galicia. A Casa da Marola é tranquilidade, moita naturaleza ao redor e un ben estar aquí mentres están.